Todo listo para a festa do Percebe de Aguiño. Esta tarde mercáronse os últimos kilos para ter a tonelada e agárdase un novo récord de comensais no porto aguiñense. Este domingo o protagonista será o Percebe. Aguiño celebra a 27ª festa do Percebe, cita gastronómica ineludible para os amantes do Rei do Mar. A confraría ultima os preparativos para que a degustación non lle falte de nada. Son cousas de última hora, aínda están por chegar, pero xa está todo definido e o que nos falta é o principal, que é o Percebe. Levamos ao pé de 750 kilos colleitos na subasta a día de hoxe e, hoxe vamos a ir precisamente como último día, esperemos ao Percebe, a subasta e colleremos o restante que se aproxime a tonelada que temos nós como récord, así como queremos chegar á tonelada de Percebe. A confraría foi facendo acopio, posando polo Percebe na lonxa local. Chegamos a pagar co máis alto 58 euros, pero, barajando un poquinho máis, collendo unha media un pouco razonable, porque dependemos de uns cartos que hai que racionalos, por así dicilo, non? Pero, eu creo que estámoslo pagando moi ben, non solamente con respecto a subasta, sino aos mariñeiros. Estás sacando unha media que con este tempo, con este mar, que é o mar moi chan desde hai moito tempo, desde hai meses, entonces hai Percebe por todo o mercado, o Percebe vai bastante máis barato. O posito que quería era pagar o mellor posible o Percebe polos seus profesionais e tamén conseguir un produto de calidade. O cal, damos por satisfeito unha cousa mela outra, porque o Percebe deste ano é como o do ano pasado, non é millor co do ano pasado. Entonces eu creo que vamos moi ben. De cara á festa, o parto de Percebe terá o mesmo prezo que a da pasada edición. Nós seguimos mantendo no mesmo precio. Vamos a facer un esforzo este ano igual, vámonos a manter cos 20 euros de ticket de Percebe e o que con respecto ás bebidas e empanada igual que o ano pasado tamén. Creemos que, como dicen xa outros anos, creemos que debemos de asustarnos ao máximo, se cabe, porque non solamente os nosos veciños, sino a xente de a pé, a xente que non ten un poder económico como outros, que poda todo o mundo probar, non o Percebe, neste caso, o de Aguiño, que é o noso daqui, pero que poda probar Percebe, que poda probar un tipo de marisco donde poucos bolsillos poden chegar, non? Con respecto a ir ao mercado ou incluso ir a un restaurante. Xa que o principal objetivo desta degustación é promocionar o Percebe de Aguiño. Este ano fíxose unha venda anticipada dos tickets no local da confraría e houbo unha gran acollida. Está vindo máis que outros anos a coller os tickets a nosas oficinas da cofradía. Iso é bo, porque o que vai a facer con iso é quitar un pouco máis de cola, non? E do resto, intentaremos dar abasto no que é na cociña, no que é nas colas da cociña, pero hasta agora, a cociña foi bastante rápida, vai bastante ben, cocemos con bastante cantidade para que así mantemos co calor, se pode ser, para que a maioría do Percebe vai a quente, que é como lle gusta a maioría das persoas, eu creo que agora, tallando un poquinho máis a cola, que é o que quere a xente, non? E o queremos todos para non estar ao sol, que esperemos que sea un día de calor, entonces para nós é algo previsto de que vai a cousa ben. A falta de contabilizar as últimas vendas que se realizaron esta tarde, houve un aumento de máis do 20% de venda de tickets en comparación ao ano pasado, o que deixa entrever que esta edición pode bater récords. Estamos completamente seguros de que a xente vai a vir, porque xa temos como referencia de que os que viñeron e os que están vindo volven. Os que veñen por primeira vez, estamos seguros de que van a volver. E que a calidade e o produto e co que temos preparado na festa todo ben, eu creo que a xente vai a ver que é unha festa gastronómica para min especial, porque ademais de ser o que é o produto en sí estrella, non é a calidade do produto, vese que é un ambiente familiar, un ambiente do que se pode dicir que é a típica festa gastronómica como se empezou no seu día, non con cousas de máis ou menos delicatesen, que non é por criticala, simplemente é dicir que a xente o que quere vir ali a comer Percebe. E de seguro iso non faltará no prato. A festa do Percebe de Aguiño arrancará ás 11:30 da mañá do domingo co nomeamento dos percebeiros de honra, que este ano serán José Manuel Vilas, presidente do Xuventú Aguiño, e Ciprián Rivas, escritor do libro do centenario da confraría. Tras este acto, arrancará a degustación.